O bonito é que ti leves un árbol desde cero, iso é a máxima satisfacción que pode ter alguén que se dedica ao bonsai, e dicir, pois mira, non tiña nada e cheguei a un árbol top. O bonsai naceu na China como un símbolo da eternidade, pero foron os xaponeses os que levaron as técnicas do cultivo e deseño ao máximo nivel de refinamento, con grandes doses de constancia e de paciencia. Diso sabe moito José Freire, un dos maiores afeccionados de Galicia, que dese xeito logrou un xardín ben fermoso. O consello número 1 que lle daría sempre é empezar sempre por plantas moi sencillas. Todo o mundo que ve un árbol dos meus, de calquera compañeiro que ten árbol xa, diríamos, andar en exposicións grandes e tal, sabe que todo o mundo empezamos con arbolitos de 5 euros ou encontrados por aí nun muro ou nun monte tirados ou o que sea. Quizás o primeiro sería adentrarte un pouco no mundo e ver realmente que cuidados necesita o bonsai, canto tempo lle podo dedicar, que especie vai ser mellor segundo o tempo que teño, o espacio que teño. Vas empezando, vas te metendo, hai especies que son moito máis sinxelas para poder empezar, pero despois xa te vas complicando ti solo, non te preocupes. Freire organiza a exposición da camelia de Padrón e quixo sumar outras especies. Luís Baliño é un dos maiores expositores de España quen colaborou levando algúns bonsais. Ese foi o xerme para entrar neste mundo, pero que teñen os bonsais que enganchan? E, bueno, a verdad que me dá paz, que me dá, bueno, satisfacción de eu olvídome de comer, méteme no medio dos árboles e olvídome de todo. Entón, bueno, pois supoño que eso que che dá unha tranquilidade, dache unha enerxía que diríamos que fai que cada día queira ter máis. O bonsai é 95% da agricultura e 5% da arte, porque o prioritario é que sexa un árbore sá, e cos coñecementos e técnicas axeitadas pódense crear verdadeiras maravillas arredor dun concepto fundamental, a armonía. Cando vas a unha exposición tens que buscar unha armonía entre a mesa, onde colocas o bonsai, a maceta, que é moi importante, e o árbol. Entón hai que buscar sempre unha armonía entre esas 3 ou 4 cousas que ti expós ali. E os bonsais sempre me gustaron tamén, o que pasa é que nunca conseguín que foran adiante. No momento que conocín as persoas da asociación xa me dei conta de por qué. Porque claro, trataba os bonsais como se foran unha planta calquera, e non é así, son árbores, teñen que estar fora, teñen que ter sol, aire, chuvia, vento, todo, para poder desarrollarse ben. Por iso é tan importante o traballo das asociacións que imparten cursos para adquirir os primeiros coñecementos, ao igual que os talleres formativos que organiza Alberto Baleato, seguramente o maior profesional de Galicia. As asociacións fan ese traballo de decir, oye, pois mira, aquí poñoche a túa exposición árboles de 20, 30, 50 euros, nos que podes aprender o básico, podes ir mellorando, aí é onde colles o gustillo, sen esas asociacións ou sen os talleres que dá Alberto ali no seu viveiro na tenda, pois, claro, non crecería a afición porque sería moi elitista todo. Hoxe en día que é tan doado atopar información en internet e buscar, realmente poderías conseguir toda a información, pero é moito máis sinxelo cando xo mostran directamente, cando podes ti experimentar, xa che dan os contidos moito máis axustados. Galicia xa celebrou diferentes congresos con participantes de moitos sitios de España e de outros países, que son unha peza clave para compartir coñecementos e aprendizaxes á vez que logran poñer a Galicia no mapa europeo dos bonsais.